O pabillón de Coirón de Dena acollerá do 6 ao 8 de xuño un evento histórico pro Aquitania Asmúbal e para todo o Meaño. O equipo meañés será o anfitrión por primeira vez da fase de ascenso á categoría Primeira Nacional de Balonmán. O Asmúbal deberá superar os rivais clasificados das outras comunidades autónomas. O primeiro clasificado canario e o segundo clasificado asturiano. É un partido todos contra todos, 6 partidos, 2 disputaránse o viernes, 2 o sábado e 2 o domingo. Unha liguilla por puntos e o campeón, o sea, o gañador dese sector será o que teña acceso directo a unha praza de Primeira Nacional. Para poder organizar esta fase, o Aquitania Asmúbal contará co apoio da Federación Galega de Balonmán e das diferentes administracións. O Concello vai colaborar económicamente tamén con todos os medios materiais e persoais posibles para a celebración deste evento deportivo, que todo salga o mellor posible e que o Meaño ascenda. Eu creo que esa comunión entre administracións e entidades privadas é fundamental para garantir o futuro dos clubes, non? Eso permite que hoxe podamos estar aquí presentando unha fase de ascenso que esperemos e desexamos todos que o Meaño consiga ese ansiado ascenso a Primeira Nacional. Isto non deixa de ser o que estades recollendo de todo o que levades sementando durante anos nun concello, como dicía o diputado Gorka, non, que concellos pequenos pero grandes en canto ao que aportades. As entradas para o pabillón de Coirón xa están agotadas, pero o club poñerá a disposición dos aficionados unha pantalla no exterior para que poidan seguir o encontro. No interior do pabellón vamos a ter 130 persoas. Logo se vai habilitar o patio exterior do colexio, se vai habilitar cunha pantalla grande e sillas para que poida asistir a maior cantidade de socios e aficionados posible. Para ver o partido dende o exterior do Coirón tamén é necesario adquirir antes unha entrada, xa que a capacidade de ocupación é limitada. Os interesados poderán acudir hoxe ou mañá ao pabillón entre as 7 e as 10 da noite para conseguir as súas entradas.